Despois dun ano de ausencia por mor da situación sanitaria, a Asociación de Comerciantes Zona Aberta de Vilagarcía recupera a Feira de Oportunidades. A expoferta regresará á Praza da Segunda República, pero adaptándose ás normativas anti-Covid. Este ano pensamos que había que darlle unha volta para poder facela, porque realmente os establecementos comerciais o necesitan e así o non lo solicitan. Entón vayan a ser en carpas individuais. En vez de facer unha carpa como facíamos todos os anos, este ano vamos a facer carpas individuais para que a separación entre os establecementos sea suficiente para permitir o fluxo de xente. A expoferta terá lugar do 6 ao 8 de agosto. Ademais de estar dividida en carpas, tamén haberá control de acceso á zona para evitar aglomeracións. Serán un total de 15 postos con todo tipo de produtos. Pois como sempre, un pouco de todo, non? Vai haber gran variedade de produtos, sempre de tendas da zona, por suposto que a mesma calidade de todos os anos. Dende tendas de roupa, neno, adulto, zapaterías, moblerías, xollerías, tendas de deporte, vai a ser un pouco como todos os anos desde sempre que estamos facendo, un pouco representando todos os establecementos comerciais da zona. A expoferta é unha boa oportunidade non só para os clientes, senón tamén para os comercios. A situación actual está afectando os negocios de proximidade e a Feira de Oportunidades supón unha ocasión para vender os seus produtos. Para nós é importantísimo e básico. Xa che digo, son os propios establecementos os que demandan este tipo de feiras. Sobre todo, xa che digo, stock de calzado textil, que é o que máis complicado é de sacar, porque son stocks temporais, non? Hai outro tipo de establecementos que son atemporais, entón é máis fácil que podas sacar o produto, non? O horario de apertura será pola mañá de 11 a 14 horas e polas tardes de 6:30 a 10:30.